A Xunta flexibiliza as obras no interior dos edificios e os deplazamentos a hortas de autoconsumo. O vicepresidente da Xunta, Alfonso Rueda, presidiu a sétima reunión do Centro de Coordinación Operativa, onde tamén participaron a Delegación do Goberno e a Federación Galega de Municipios e Provincias, a FEGAM. Nesa reunión, a Xunta acordou flexibilizar as obras no interior dos edificios e tamén os desplazamentos a sortas de autoconsumo, polo cal se poderán realizar desplazamientos para o mantemento e atención das fincas sempre dentro do termo municipal da residencia habitual. En caso, por exemplo, de que a horta este nun concello diferente ou da vivenda habitual, permítese o desplazamento sen superar o os 5 kilómetros. Lembramos que ata de agora non podían estar esas hortas para poder desplazarnos a elas a máis de 500 metros. Tendendo a demanda de moitísimos autónomos en Galicia, moitísimos autónomos afectados polas restriccións que se estaban observando e que se veñen observando actualmente, quixemos fixer un facer un acordo interpretativo que permita ampliar o catálogo das obras consideradas urgentes, o catálogo das obras que permiten a accesibilidade eh, nestes edificios para que se poidan acometer, xa digo, todo o que ten que ver con accesibilidade en edificios, reparación de fachadas e tamén eh, que se permitan as obras en vivendas unifamiliares, Eh, Entonces o que facemos é guardando as máximas garantías sanitarias, interpretar os acordos a nivel estatal e permitir que todas estas obras se poidan realizar en Galicia. En Galicia o que se propone é que se permitan que os donos de fincas e de leiras que as estén utilizando para autoconsumo se poidan desplazar para acudir a estas leiras para acudir a estes cultivos ampliando radio desplazamento ata 500 metros ou 500 metros o que estaba ahora que se amplíe ata 5 kilómetros desde a súa vivenda ata a leira ou a horta de autoconsumo e incluso podría ser unha distancia maior cando estas leiras, estas hortas se atopen en municipios limítrofes. Outra das medidas acordadas no SEO da CECOP foi clarificar o permiso para a recollida da comida preparada en restaurantes. Esta práctica está autorizada sempre que se cumplan os requisitos e protocolos establecidos polas autoridades sanitarias que se recolla a comida na porta do establecemento para evitar aglomeracións e se respecten as distancias de seguridade para evitar posibles contaxios recolhida de comida para levar, eh, consumir nos domicilios, eh, facemos un acordo interpretativo da normativa estatal e entende a CECOP que eh, debe ampliarse a posibilidad de que exista agora mesmo de reparto de comida a domicilio, decir que se encarguen nos domicilios comida a restaurantes e que se traslade, eh, que se leve esa comida desde os restaurantes a todo domicilio, que sexa tamén posible que eh, a xente poida encargar a comida e ir a recollela ao propio restaurante. Por suposto, con todas as garantías sanitarias, por suposto, observando todas as normativas de eh, distancia, de seguridade, por suposto, con cita previa, pero facilitando a vida a moitísimas persoas que, por moitas razóns, pois, non poden acudir a comprar un, a un supermercado, a unha tenda de alimentación, non poden cociñar na súa propia casa e que teñan esta posibilidade de, de eh, facer esta, este encargo é ir a recoller a esa comida, insisto, con todas as garantías sanitarias e ademais dándolle unha posibilidade a moitos restaurantes que poden facer esta actividade de ter unha medida de viabilidade económica.